era visto. Terremoto! Non sabedes lo que tal pasou onte á noite. Un terremoto, amigos, un terremoto. Claro que nunha sociedade tan complexa como é Lameiro, o suceso viviuse de xeitos diversos. Vou activar o hiperespacio Plus Turbo. Atento, En 3, 2, 1, aí vai! Bellalino a de 3. 1, 2 e 3. Mi madriña. Sentiches iso, Lino? Non vai sentir. Espectacular, Puskas, espectacular. Moncho, que foi iso? E que vai ser, muller? Tauncho dicindo! É Lolita! Mira, mira, cando zapatea sai a fiera flamenca que leva dentro e non hai Dios que a pare. Ai! Uau, Milucho! Ei, viches iso? Que pasada, Non vos vou enganar. Aquí en Lameiro non sentiu o dichoso terremoto nin María Santísima. E non por falta de sensibilidade, non. O que pasa é que en Lameiro estamos moi afeitos ás emocións fortes. Aí o tedes, primeira páxina en todo. Por fin Lameiro nos xornais. Agora mesmo podo asegurar sin ningún tipo de medo a equivocarme que somos o pobo máis importante e máis famoso de España. A pensar que eu apenas sentín nada. Barra de Dios tan pesado, Deixa xa de decir eso, home, por favor. Tremeu todo que metía medo, macho. Parecía a fin do mundo. Ese é o que hai que vender, Hai que vender ese asunto. Bueno, eu xa notei antes de que chegara. Os carteiros sempre temos alerta o instinto de perigo, entendes? Sí, como os cans. Estamos fallados hasta lá por Spiderman. E ti o que tens que decir cando che pregunten os xornalistas é que foi horrendo. Foi unha catástrofe terrible. Ese é o que lle gusta a eles, o morbo. Ti crees que van vir os xornalistas, Moncho? Home, Puskas, por favor. Encheus isto de xornalistas buscando historias humanas, como din eles. Mesmo as grandes estrelas da radio chamaron aos veciños de Lameiro para que contasen en directo a súa experiencia. Lo sé, don Federico, lo sé. Yo también lo he notado. España tiembla. Se rompe. A fama está ben, non digo que non. Pero axiña apareceu o espírito comercial tan famoso que temos en Lameiro para intentar sacarlle algo de tallada ao asunto. Como non reaccionemos de contado, flor dun día. Marchan os xornalistas e punto final. Nunca máis se volve a saber de Lameiro. É verdade. É que un terremoto está moi ben. Claro, é noticia, por suposto. Pero mañá naciche unha cabra con 2 cabezas e ninguén se acorda de ti. Olvídase todo os días. Home, normal, é que contra as bestas deformes, amigo, non hai desastre natural que compita. Imposible. Moi ben, entón estamos de acordo, non? Hai que actuar. Pois hai que chamar a Xunta, ao Goberno Central, a Unión Europea, hai que nos que chamar a todos para que declaren isto zona catastrófica. Eso é como o sitio aquel, como se chamaba, o Chernobyl. Carallo, moito bom lle deron aquelo, E que pasou ali? Pouco máis que aquí. Bueno, mas que había carto para propaganda, claro. Se non fixemos 700 chamadas, non fixemos ninguna, non? Desde a Deputación ata a Comisión Europea. Non quedou institución que non nos escoitara. Todas, todas. 4 días despois, unha morea de inspectores andaban soltos por Lameiro. Por supuesto, señor inspector, claro, hombre, como non lo voy a acompañar a visitar las zonas más afectadas? Claro que sí. Sí, en la Alameda, sí, ahí en cosa de 10 minutos o así. Vale, mire, precisamente ahí, muy cerca de la Alameda, fue donde tuvo lugar el rescate de un chaval ciego, pobriño él. Sí, que lo rescató un perro guía pastor alemán, cayó en un pozo y claro, pobriño. Claro, bueno, y contra el polígono industrial fue donde quedó atrapado un gato allí en el alto de un carballo. Tío, casi no lo cuenta el pobre. Xa sei que os gatos galegos soben e baixan das árbores como se nada. Pero me digades por que o gatiño ese que queda na árbore ali atrapado é un clásico das películas de catástrofes, El gato parvo en llamas. Pois os inspectores estiveron no pabellón do instituto e dixeron que o teito do Uralita estaba a piques de caer. Normal, conócese que o terremoto fixo moito estrago. Pois a Paco do Couto mandaronlle quitar 4 bañeras que tiña no medio do prado para que bebesen as vacas. Pero eso foi a forza centrípeta do terremoto que se arrastrou ata ali. E o pai de Milucho ten que tirar un galpón que tiña construído con bloques enriba do río. Caralladas, Kevin, caralladas. Acaso vai ser a chuvia de millóns que nos van caer de axudas europeas, xa veredes. Eso sí que é un rescate, Ríete ti de Grecia.
Disimulei, claro. Pero tanto meterse ca Aurelita dos pabillóns, cas bañeiras dos prados, cas cancelas de Somieres e cos alpóns ilegais, xa me estaba dando que pensar. Ora, dixoche unha cousa. A min o terremoto fíxome unha destrajeira moi forte. Sabes, desordenoume todo o almacén, afectoulle algunha tubería. Eu non sei, deberíanme pagar entre 100 e 600.000 euros. Vai depender do perito. Non te fagas ilusións, Tusquiña, non? Porque coméntase por aí que non veñen moi amigos de pajaros da Unión Europea, Polo visto están en plan rácano. Que dis, home, se teñen cartos de sobra? Mirad por aquí. Interceptei o correo de Bruselas. Teño aquí as conclusións dos inspectores. Pois veña, ábrele. Cando Lino empezou a ler, vin o ceo aberto, amigos. Por fin a Europa tiña un xesto de xustiza cara a nós. O panorama do núcleo urbano coñecido como Lameiro era desastroso. Vai. Segundo parece, o sistema de alcantarillado desapareceu por completo de algunhas parroquias. Pero se non había, pero que burro. Vai. Así mesmo, veuse afectado o centro de saúde, que quedou en estado ruinoso. Bueno, como leva estando desde que pararon as obras, hai 8 anos. Carallo. Aí vai. E tamén, numerosas vivendas particulares sufriron desperfectos nas súas fachadas, quedando estas sen recebar e co ladrillo visto. Pero que me iban a pagar por iso tamén. Pero estes de Bruselas son tontos perdidos. Claro, carallo. Vai. Sí, todo moi bonito ao principio. Pero cando chegaron as conclusións, non eran exactamente o que esperábamos. Multa de 1.000 euros para Paco do Couto por delito medioambiental. Outra, 2.500. A Construcións Piñeiro. Que é Construcións Piñeiro? É a empresa de chapuzas que montou Manolo do Regato, non sabes o que lle chantou a Aurelita ao pabillón? Esa sei, me parece. A min, canto me toca a min? Eu que sei, puscas aquí infraccións de salubridade, seguridade laboral e un lote de cousas. Non sei, mira aquí, aí, por aí, a ver se a pasado, non que sei. Así que voto media mañá rompéndolle a cabeza ao europeo aquel contándolle a historia do rapaz cego que caeu no pozo para nada, non? Eu que sei, Moncho, déxame mirar, o mellor hai algo por aquí para ti, eu que sei. Que hai unha, Moncho, é túa. Mira, bom, o único que parece froito dun desastre natural é a finca recoñecida como a recollida, se a túa. Se ven o inusitado acopio de material de refugallo, parece máis consecuencia dun tsunami que dun terremoto. Home, que máis terá unha cousa que outra, pero de subvención con algo, non? Déxame mirar, delito ecolóxico, Di que a sanción ven un sobraparte. Aquí, 700 euros a ingresar. A ingresar é que vos ingresan a mí, non? É sin saber o meu número de conta, va. O terremoto, amigos, resultou ser unha ruína para Lameiro. Pero hoxe ven no xornal que se está achegando unha cicloxénese explosiva. Non sei moi ben o que é, pero tranquilos que imos deixar as contras todas abertas. Sí, Aurelita sen atornillar e os coches costa abaixo e sen o freo de man. Queren destrozos? Pois van ter destrozos a tomar polo saco. A charanga de Lameiro. Na Choupana montaron unha banda de música. Mira ti por onde lles dou agora aos listos eses. E nós en Lameiro non podíamos quedar atrás. De eso nada. Non podíamos permitilo. Agora papá ten unha idea bárbara. Unha banda! Home, mortos de fame, carallo. Iso é algo decimonónico. Onde se viu? Unha banda. Eu digo de facer o de sempre. Imos ali e queimamos o local onde teño uns instrumentos, Claro, tiñes que estar amigos de queimar cousas, meu. Bueno, é unha tradición familiar, xa sabes. E xa sabes que eu sempre fui moito de respetar as tradicións familiares. Xa, faz ben. Eu teño unha idea mellor. Se vas decir ir ali a pegarlles unha malleira, estou a favor. Non, que va, non é iso, é algo moitísimo mellor. A ver, temos o palco da música morto de risa, non? Está. Pois hai que utilizalo. A que queres? Montar un coro? Que va, me xa un atraso, algo mellor. Unha orquestra sinfónica? Non, moito mellor. Moncho, non serás tan audaz de pensar o que eu creo que pensas. Efectivamente. Temos que deixar ese atraso de coros, orquestas e demais. Hai que botarse ao que ten futuro. A charanga. Boa! Que gran idea! Unha charanga! Eu sempre me quixen dedicar ao show business e a charanga vai me permitir. Se o único que sabedes tocar son as narices. Ti non entendo o espírito, Elvira. Por favor, non se trata de saber música, de ser virtuosos e de sacarallada, que va. É unha cuestión de pasalo ben, entendes? De andar por aí, de facerse notar. Podería Luis Rial, unha charanga e festa e alegría.
Pero algo haberá que saber tocar. Bueno, como non fai falta, non se trata de escoitar, trátase de ver, é un escaparate. Por favor, cho pido, Moncho, non fagade lo ridículo que está todo o lameiro pendiente de vos. Eu levo a arte aquí no sangue, vai polas vegas, non fai falta saber solfeo, é como os mulatiños de Luxemburgo que levan o ritmo aquí nas veas, por favor. O bolero de rapel, os que inventaron o bolero, non sabes? Que maravilla. Eu lanzo-me e non teño parar. Tiña que buscar alguén que soubese de música, pero claro, eso íame dar moito chollo. Nada, eu quería empezar canto antes, así que tiña que buscar alguén aquí, preto de min, ao lado. Kevin, que? Ti sabes tocar algún instrumento? Non. É igual, tanto ten, o importante é a ilusión. A que che faría moita, pero moita ilusión tocar nunha charanga? Sí, claro, esa é unha das maiores ilusións que teño na vida. Pois estás de sorte, porque vas tocar na charanga de Lameiro. ¡Guau! ¡Pero qué ben! ¡Guau! ¿Qué me estás contando? Pero de verdad, papá. Kevin, ti non sabes o que é unha charanga, verdade? Non, pero... ¿qué? É igual, tanto ten. Mañá empezamos cos ensaios, E teño preparado para ti o mellor instrumento que hai nunha charanga, o máis crucial. O piano. No, o piano, moito mellor, payaso. Os pratos. A cousa marchaba viento en popa a toda mecha. Agora, nada máis que nos facía falta buscar un patrocinador. E quen mellor para ese posto que é un amante da arte como a don Anselmo, o mecenas de Lameiro. O primeiro é unha charanga oficial en Lameiro. E despois, o Palacio da Ópera, da música, de baños. Xa que está a favor do tema, vai colaborar con nós, non? Naturalmente, a miña implicación neste proxecto é do 100%. É que canto vai poñer logo? O meu vello violonchelo. O violonchelo. Como me pegaba mamá cada vez que me equivocaba nunha nota. Mamá é a súa paixón pola música. Xa, pero é que nós estábamos pensando noutro tipo de colaboración. Sei, no Piñamán. E tranquilo. A resposta é sí. Sí. É que canto? Non sexas vulgar, Moncho. Estamos falando de arte con mayúsculas. Vou ser o voso director. Non mo agradezas. Fago encantado. Anselmo, de que vai vestido? Imos facer arte, Moncho. Hai que ir vestidos como os artistas. De que carallo tocas? Un cazú ignorante, payaso, cada ti Manolo del Bombo. Este instrumento é internacional e ten moita prestancia. Eu comprei isto aos feirantes, non sei como se toca, pero verás que enseguida saco son. Ben, atenzione, per piacere, caballeros. Imos comezar cun clásico. Mami, ¿qué será lo que quiere? Pero eso son palabras mayores, don Anselmo, Eso é un temazo, eso é para charangas virtuosas, non sei se nos... Non te asustes, Puscas, nos podemos con iso e con moito máis. Por favor, alegro ma non tropo, de acordo? Normal. Alegro ma non tropo. Normal. A de tes. 1, 2, 3. Vai. Maestro Moncho, adiantaste un chisco na entrada. Cada un no seu tempo. Va, outra vez, sen desanimarse. E recordade, ma non tropo. A ver, ma non tropo. 1, 2, 3. Os comezos sempre son difíciles. Pero soábamos ben, E tocábamos varios estilos, varios paus. O paso dobre, a cumbia, unha de Pimpinela e a de Titanic, que tan ben soaba. Que vai no seguista, casi choro de emoción. Estaba me imaginando aí mesmo no Titanic antes da fundida. Son o rei do mundo! ¿Cómo? Pero fundiu o Titanic. Pero non foi iso. Non terei de nada. Cabaleiros, teño que dicir que estou algo máis que orgulloso deste ensayo. Pois eu creo que falla algo. Pero tranquilos, teño unha idea. Unha das miñas grandes ideas. Bonito, Notaba isto. Isto é outra cousa. Que? Que che parece? Horrible.
Mira, perdón que cho diga, pero non tens nin puñetera idea do sentido do espectáculo, oíche? Non tens nin idea. Este é o que fai falta para ser unha charanga de verdade. E xa teño o nome axeitado. Ai, sí? Cal? Os Cocoguaios de Lameiro. Un nome con resonancias internacionais e moita clase. Con ese nome, este uniforme, triunfamos seguro, muller. Sí. Agora só falta que saibades tocar algo. Cala a boca, por favor. A música nesto da charanga é secundario, sabe todo o mundo. E por fin, chegou o día da primeira actuación. Xa estábamos queimados de tanto ensaio. 2 horas, e xa tiñamos polo menos 20 temas. Estábamos todos algo ansiosos. Pode parecer doado desde fora, pero non o é, amigos, non o é. Pero Dios que ben saiu! Pluscuamperfecto! A marcha turca de moza! Anselmo, levamos 20 minutos ensayando e para min é unha eternidade. Estamos preparados. O único que non me convence de todo é o uniforme. Que ten o uniforme? Isto vai ser un éxito. Mire pa aquí. Temos que entrar a xente polos ollos, non, Anselmo? Temos que marchar que agardan por nós. Estou desexando empezar. Teño mal día, pero o showbusiness non permite malos días. Ademais, debémonos o noso público. Así se fala, Lino, sí, señor. Hoxe nacen os Cocoguaios de Lameiro. Veña, vámonos con el mundo. Tocamos. Digamos que a cousa non saiu alá moi ben. Nunca tanta xente alporizada vin na miña vida. Tiráronnos de todo, amigo, de todo. Como se puxaron. Que maneira de tirarnos cousas, home. Se burlaron todos os meus compañeiros, Se ven ali un par de lavazadas, non estuvo mal de todo. Tampouco, Isto non pode quedar así. Temos que facer unha profunda reflexión. Estou totalmente de acordo. Está inadmisible, home. Non nos podemos permitir máis. Entón, estamos todos de acordo en que isto foi un desastre. Kevin, aquí só a noso nos ocorre. Parece mentira. É que aquí en Lameiro non hai cultura musical. Non, Moncho, fala ben. En xeral, neste país a xente non ten cultura. Non entenden nada. É como botarlle margaridas aos porcos. Desagradecidos. Unha panda de ignorantes, home, iso é o que... Pero nós seguíamos ca nosa teima de ser músicos. Sí, é de levar o justo musical de Lameiro. Don Anselmo tivo unha idea. Cavalieri, a charanga non acaba de funcionar. Temos que ir máis alá. Unha orquestra de cámara. Os virtuosos de Lameiro. Que tal? Comezamos. A primavera de Vivaldi. Molto alegre. 1, 2, 3. Volve Ramona Comaneci. Acordades vos de vez que fomos ao luar? Non vos ides acordar. Aquele equinoccio pegou forte en medio mundo. E non falo por falar. Un saludo para Ramona Comaneci. Ramona! Se nos estás vendo, volve, por favor, volve, que che botamos de menos, que eu este inútil non podo ver diante. Volve, ti. Oh, que boa sorpresa! Papá Moncho e mamá Elvira no lugar co líder supremo dos galegos, José Ramón Galloso. De verdade, iso sí que é un honor para a familia. Olles escribir unha carta. O cata de mortadela e teletende. Isto é vida en unha do rei. Vaya día de reparto. Veño morto. E mira, non haberá por aí un cubo libre para máis algo gata, non? Ti que pensas que é isto? Unha taberna? Vai te encherar de fuscas, anda. Non, teño por norma non tomar alcohol ata que remata a xornada. Cando rematar. Aquí tedes. Carta do estranxeiro. Xa está, rematei. Bueno, Elvira, que dese cubo libre que falabas? Carta de Transilvania. Ai, é de Ramona Comaneci, que di, a ver. A ver. Ilusión, Queridos papamoncho e mamá Elvira, sei que estades no cumio do mundo porque vos vin no lugar con Galloso. Así que vou para lá para deixar este atraso de Transilvania e ir vivir con vos a vida dos ricos e poderosos. Chego nun mes, quero vos moito, Ramona Comaneci.
Que queredes que vos diga? Normal que a rapaza pense que agora somos dos que cortamos o bacalao no país. Non todo o mundo alterna con Galloso na tele, Pero, por desgracia, as apariencias enganan. O Ramona vai levar un disgusto cando vexa que seguides a vivir na miseria. Poncho, hai que escribirlle para que anule o billete de avión. Menos mal que ainda temos un mes ata que chegue. Eu diría que non. A carta mandou aí un mes justo. E dilo agora, payaso, como non lo dis antes? Moncho, eu sou un partidario de que as cousas ben feitas non se fan ás presas, entendes? Agora, se ti queres de subir o correo ao lume de carozo e de calquera maneira, pois xa sabes, vas a hacer. A ti matarte era pouco, Lino. Adiante, a porta está aberta. Hola, son eu, Ramona Comaneci. Efectivamente, era ela. Bicos, abrazos e moitísima emoción de vela outra vez. Lástima que agora había que explicarlle a parte mal. Entón non sodes millonarios e poderosos. Que van a ser, Ramona? Son os mesmos mortos de fame de sempre. Calado, payaso. Pero non te preocupes, Ramoniña, que nesta casa nunca ha de faltar un prato de caldo e sitio para ti, oiches? Polo menos temporalmente, ata que atopes onde vivir. Nada de temporalmente. Mira, cala a boca, vai quedar aquí para sempre. Mira, podes quedar no cuarto de Kevin. E que facemos con Kevin? Onde o metemos? Métemolo no cu, eu que sei, mandamos a fazer a milia, punto. Non, eu non quero molestar. Eu vou ir vivir a un apartamento. Diso nada. Se non se poden acudir aquí, veste meu piso, que teño cuarto de sobra, Pero, señor cartero Lino... ¡Nada! ¡Nada! Cala a boca. Non se vale máis. Que non se dubide da hospitalidade de Lameiro, entende? Colla as cousas e arranca. E trago o meu carriño tamén, de acordo? Muchas gracias. Adeus, papá Moncho. Adeus, mamá Elvira. Jesús, que vergonza máis grande. Que teña que vir un de fora a darlle casa a nosa Ramona. Botei 5 minutos consolando a Elvira. E despois fui ao Puscas mandarlle uns cacharros para consolarme a min mesmo. Ya que non sabedes quen estaba ali. Mi madriña, como se puso Vanessa cando se enterou que ia meter outra muller na casa. Casi me mata. Sí, casi o mata. Pero non pasa nada, Ramona. Se non pasa ir con Lino, quedas comigo aquí no bar, muller. Non, eu non quero molestar. Eu vou ir para un apartamento. Que non molestas, onde vai estar mellor que comigo? Mira, teño aquí un colchón, ben collemos os dous, Rata, non te tens que preocupar, que as teño maestrada, non hai problema. Que escándalo. Ramona, non te preocupes. Ti ves comigo a miña casa. Xa verás que ben te levas con mamá. Hasta logo. Como se fai querer a tipa, Rífana. E de todas as opcións, a casa de don Anselmo é a mellor, Aquilo é un pazo. Un cuartos señoriais, chimineas, váteres full equipo. É o mellor sitio para ela. Mamá, vouche presentar a unha persoa. Ramona. Senta. Mira, mamá. Esta é Ramona. Hola, encantada de eu coñecer. Hola, neniña. Mira, unha pregunta. Ti coñeces o conto da Cincenta? Sí, claro. O conto de Cincenta é conto de nenos de unha rapariga que ten unha madrastra moi mala que obriga a nena a traballar de súa criada. Exactamente. Canto me alegra que o coñezas, porque así non che vou ter que explicar o teu futuro nesta casa. E ás 2 horas, Ramona estaba de volta na nosa casa. E picoume cun bastón. E depois obrigoume a poñer roupa bella e ruída para limpar a merda da chimenea por dentro. E depois puxome 10 ollos para que lle fregara o chao con un trapo. E depois obrigoume a limarlle os callos. Ai, polo noso señor, que ben quixeches marchar da casa desa bruxa. Non te preocupes, miña neniña, que quedas aquí con nós. No, eu non quero molestar. Que non? Eu vou ir para un apartamento. Arre de Dios co apartamento. Pero se che meteu na cabeza o apartamento. Quedas aquí con nós e punto. Claro. No cuarto de Kevin, xa está. E Kevin? Bueno, Kevin, idem, pois a come. Non nos preocupamos nós, porque vas a preocuparte. Por favor, xa meteremos onde sexa, tranquila. Elvira, que é moi lista, dixo de meter a Kevin aquí no garaxe.
Pero, como comprenderedes, eu negueime en rotunda. Por favor, eu preciso deste sitio para ter a miña intimidade, Así que nada, chantamos uns bloques e un pouco de uralita ali ao lado do galiñeiro e quedou un cuartiño precioso, moi aquelado para Kevin. Pero como que teño que ir dormir ao galiñeiro? Pero claro, home, non imos mandar a Ramona coas galiñas. Xa, pero que pasa? Que quere ir máis a Transilvana que a min, o que? Claro que queremos máis, pero iso non ten nada que ver. Vai mirar se verás que bonito quedou o galiño. Corre. Non, que non quero, non! Ai, Non! Quero! Quero o meu cuarto! Que non quero ir ao galiñeiro! Non, que levarme por un raposo! Gracias pola túa hospitalidade, papá Moncho. Pero creo que estou causando demasiada molestia. Que dis, bien, que dis? Ti nunca molestas, criatura. Por favor, aquí o único que molesta é o rinchón de Kevin José. Que é máis egoísta que a nai que o pariu. Xa, pero xa vos dicen que se viña pasar uns días, viños pasar ao meu apartamento que merquei. Ti tranquilo. Como que o teu apartamento? Sí, merquei-no antes de vir. Comprei-no na estrada que hai daqui a Santa Comba. E de onde sacaches ti os cartos para comprar un apartamento, mulleriña? Vendín a miña casa que tiña en Transilvania. O Castelo de Bran. Coñecedes? Pero, Ramoniña, muller, eu pensei que había algo de confianza, coño, Como non nos dixeches que eras millonaria, que tiñas un castelo, Porque non son millonaria, Moncho. Alá en Transilvania ter un castelo é o máis normal. É como ter aquí un apartamento cativeiro na estrada que vai para Santa Cruz. O malo é que quedei sen un euro ao mercar o apartamento. Agora non tes un peso, vas ter que buscar un cheo. Se quisesse traballar, emigraría a Alemania ou ao Benelux. Aquí é o mellor sitio para emigrar se non queres traballar. Bueno, aí falaches por falar, estás un pouco mal informado. De onde sacas ti que este é o mellor sitio para estar no paro? Tantos millóns de parados non poden estar equivocados, Moncho. Aquí viven todos xuntos. Como lles traballa a cabeza a estes da raza transilvana, meu. Claro que non vou ser eu o que lle quita a ilusión de que está no mellor sitio do mundo, Quietos aí. Ao mellor Juan non se equivoca e ten razón.